No capítulo anterior de Xosé en Londres. Pois xa estamos en Kilbar, de un barrio así popular, con moita xente de fora. My name is Denzel D, yeah? Yeah. It's me and Koshe in London, chilling out, having a good time, yeah? Supostamente Kilburn era un mal sitio, pero como Brixton, no, pasa igual. Te din que é un mal sitio e logo resulta que a xente é simpatiquísima, porque este tío, a verdade é que ten unha xoia, pero bueno. Xosé en Londres. Que tal, bons días. Bueno, antes de comenzar o programa, xa en serio, de explicarvos de que vai a ir o programa de hoxe, de poñer a camisa, antes quero mostrarvos a dúas invitadas que teño aquí na casa, dúas invitadas, como teño pelo, miña querida, dúas invitadas que non tiñan que estar aquí, que, bueno, as teño no patio. Non son o que vos pensades. Eu, cando fixeron unha entrevista para a Voz de Galicia, xa dixen que o peor deste país eran as arañas, e supoño que vos reichedes moitísimo e tal. Eu, a verdade, é que lles teño un pouco de respeto, manía, non? Cada un ten as súas. Indiana Jones as serpes e as arañas, bueno, a ver, vos as presento, esperade. Si as vedes, non as vedes, supoño, non? Verdade que non? Pois mira, aquí están, fixadevos. Tiene unha delas, a ver se logo focala, sabedes que non é enorme, pero bueno, chegalle ben. Ten aquí a tela metida no medio do patio, e logo está a hermana maior, que ten a tela que vai dende aquí ata aquí, e que é esta, que ten unha avispa aí collida, vedes a avispa? Bueno, a ver se podo ir para atrás. Aquí está, vedes a avispa? Pero es que este é moi grande, o sea, a ver, se vos facedes a idea, é como o meu meñique inteiro, vale? Se lle tocas, vou ensinala por outro lado, oi, que lle toquei a tela, moveuse, debe ter suxeita abaixo. Bueno, a ver, vou ensinar dende aquí así. Se xa vedes, aquí está. Pois, home, é como dicir, como mínimo grandeciña, non? Bueno, xa vedes, o que ten é unha avispa, se vos facedes a idea do tamaño do animaliño, non? Veña, bueno, nin que decir ten que as vou a quitar do medio, vamos, eso podedes estar seguros, porque eu, morro do medo con elas no patio, como que pero bueno, eso vai ser despois. Agora vos ensino, vos conto que había o programa, dentro do Nintre, e xa nos vamos, vale? Miña nai, vaya cousa. Xosé en Londres. O capítulo de hoxe pois vai ser moi movido, porque vou entrevistar unha rapaza que se chama Fabiana, que é azafata de Japan Airlines, sí, dos xaponeses, da compañía xaponesa. Chicos, eu creo que xa estamos, que esta é a casa de Fabiana. Que tal? Son Xosé. Hola, que tal? Como estás? Bueno, topei no ben. Moi ben, moi ben. Moito traballo. Non. Carai, que chula. Que assim, a miña máis pequecha. A ver se dende aquí nos collo ben os dous. Que sí, collo teo desde aquí arriba. Mira, tío. Pois eu creo que sí, non? Pois se poño abaixo. Pois mira, mellor. Mira que calculado. Vou xe aquí as cousas, non me molesta moito. Aquí queda. Mira, collemos este lado, que ten máis cousas. Vale, o sea que eu me teño que poner aquí. Aquí? Sí, aí. Ai, pois sí. Vale, gracias. A ver, Feito. conta-me a cousa, como é. Vos levades xa... Canto tempo levades aquí? Nesta casa levamos 2 anos. 2 anos e algo. En Londres levamos entre 6 e 7 anos. 7 anos. Como fixeches para... Como acabaches en Japanel? As vidas da bolsa. Pois nada, empecé a voar fai casi máis de 6 anos para esta compañía, descubrindo Xapón.
os xaponeses, traballar para eles, que son de moito traballar, que son de moito traballar. É moi, digamos que é unha cultura moi diferente. Entonces tens que ser moi flexible, moita capacidade de entendimento, moi diplomático. Sí, porque eles son moi diplomáticos. Son moi diplomáticos. De feito, os xaponeses nunca che ordenan de facer algo, aconsellanche. Pero o xefe tamén. Sí. O sea, non se di fai isto. Ordenar, no, aconsellanche. É mellor que faga. Sí. Carai. Pero dunha maneira que... Se queda claro que é mellor, realmente mellor facerlo, non? Sí. Claro. Por eso, hai moita diplomacia no trato. Nunca din no. Non. No. Dinse quizás. Quizás. Quizás significa olvídalo. Se eu vou ali e despido, eu que sei, despido 10.000 yens, eles me din... Vou preguntar. E nunca máis, non? Entonces, eles non se van a mollar, van a volver e van a decir: imos ter que esperar un tempo. Sinto, non é posible. Unha pregunta que igual é un pouco tonta, pero es que non me podo resistir a facela. Bueno, os azafatos tal fan ao principio do voo, fan esta cousa das saídas e os chalecos, sí, e tal. Nos non. Vos non o facedes? No, nos temos televisión. O ponen na tele? Sí. Bueno, va. Tes aí a pantalla. Pero na anterior compañía sí que o faría, sí. Bueno, unha vez. Sí. Quero decir, es que hai moitísima xente que non fai nin puñetero caso. Entón, eu non sei se vos ofende, ou vos da igual, ou vos dan ganas de tiralos fora de avión, No, cada un é responsable de sí mismo. O único que sí me importaba naquel tempo, que me sigue importando hoxe en día, de feito, si ti non queres facer caso, cousa túa, pero non molestes aos demais que queiran escoitar, porque non, falarás con eles en japonés. Sí. E como rayos fixeches, como aprendiches, porque non sabías antes, ou sí? No, anata significa tú. E digo eu, anata nunca o oio. A min chamanme Fabiana-san. Fabiana-san. Xosé-san. Gracias. Entre amigos, chamanse, bueno, normalmente polo apellido. Entre eles chamanse así, a menos que sexa a nai, o pai ou o irmán pequeno. Entonces teñen outras terminacións. Por exemplo, o teu irmán pequeno, que é riquiño el, sería, pois chamámoslo Manuel, sería Manuel-chan, como Shin-chan. Claro. Por exemplo, os clientes, os pasaxeiros, é Sama. Sama, que máis que san, supoño, non? Claro, Sama. Entonces, por esa razón, o anata non se emprega. Non se emprega, non é adecuado decir anata. O sea, que para insultarse dense anata. Se es que se insultan ou algo parecido que fan aí, non? Ou non? Según eles non hai tacos en japonés. Sí que os hai. Eu non os recordo. Eu non recordo esas cousas. Todo fala, todo fai ruido. As máquinas de tabaco, máquinas de bebidas. Cando entras nunha tenda, As máquinas falan. O falan. seu tabaco, gracias sí. A todo isto, non? Que desexa usted? Insertou os cartos. Ahora ten o seu produto. Recolla o seu produto. Gracias por a súa visita. A máquina? Sí, a máquina de todo. E a veces incluso tens un bonequiño, unha señorita normalmente, en imaxe, como de videoxogo, sonreído, ¿no? Abrindo a boca cando se ve o sonido. Entonces, que faz? Nunca estás solo. Non xa vexo que non. O sea, para que vexas o que é de actividade a vida dun xaponés. Está moi preso ao traballo, moi presa ás actividades. Pouco tempo teñen para sí mesmos. Pero que choían todo o día, entón? Sí, bueno, supoño que sí. Parece, por lo menos. Me dá a sensación de que... Claro, fan que traballan. Como, non? O sea, fan que traballan, porque claro que pasan as súas horas na oficina, pero como calquera, non? Na oficina tamén tes tempos de descanso, non sempre tes algo que facer, o mellor terminaches de facer un documento o que sexa, e tes un tempo hasta que se entreguen outro
documento ou o que sexa. Levántaste, respiras, das un paseo. Eles non van a levantar a cabeza non levantan a cabeza do cubículo. Unha cousa, como é todo tan, por sensación que teño moi estricto, non? As cousas sociais son moi estrictas, hai que servir o café, bueno, non sei como fixeches, pero da forma que hai que servir o café, que como se sirve, supoño que algún erro comete en algún momento. Algún? Erro de servir marado. Eles que fadanse moito, non se enfadan nada. Depende con que. Vale, se algo moi importante enfadanse. Claro. Non. Enfadarse, tanto como enfadarse, no. Moléstanse quizás. Pero como molestan, non sei porque se non pode hacer tacos ni militar. Fanse... sabes que eso é bastante malo. Sí. Eso é peor. Para eles é moi importante. Por exemplo, un plato xaponés telo que servir coa sopa miso e co arroz. A sopa miso ten que ir á dereita e o arroz ten que ir á esquerda. Non sei se ten que ver con supersticións ou é algo espiritual, unha vez máis. Bueno, está ben. Non plantes os teus palillos no arroz. O sea, no, se os deixas. Se os telos que deixar encima, pero non plantados. Eso é moi mala educación, pero moi malo. Casi unha ofenda. Unha ofensa. Cousas que non se poden facer. Señalar do dedo. Esto, malo. Señálase así. Cuando non os sacos. Así. E con pulgar así. Sí. Bueno, non tanto así. No, un poquinho, o sea, aquí, así. Sí. Vale. Por aquí. Si faz así, sí, un follón. Vanche a decir, en plan, que faz? Perdone. Sentarse. As chicas teñen que sentarse, como nos sentamos, así. Coa mano dereita en riba. Sí. Cas pernas xuntas e así. É así. Isto non é moi... Non te sentes así. Porque tolea. Porque eso é... Tes un aire de demasiado liberado, demasiado fora de tensión, mal educada. En resumo, mal educada. Mal educada. Que o máis raro que vistes ali? Porque teñen fama de ser así, excéntricos. Non como os ingleses, que son de outra forma, creo eu. O máis raro. O máis raro, o máis curioso, o máis así. Os baños. Os baños. O retrete. Está cheo de botóns. Bueno. É unha computadora que... O baño, como se retrete, sí. O retrete. Porque ten música. Sí. Vale, ten música, non é música, é como un riachuelo. Ten sonido de riachuelo para que ninguén che escoite. Despois, o asiento ten temperatura. Que cómodo. Non está ben. Despois tes botóns nos laterais. Hai un botón de modalidade bidet. Entonces ti, si miras o retrete de frente, hai aí unha especie de chorro. E se lle pulsas a ese botón, sale o chorro na dirección que fai falta, porque hai o botón de chico, que é azul, e o botón de chica, que é rosa. Despois, que hai? Tamén hai como volúmenes. O volumen, non sei se para o sonido do río. Pero eso non bar. O sea, nos bares non vale. Nos bares, en algúns sí. O sea, que son baños do hotel. Hotel, sobre todo, sí. E algúns incluso teñen unha especie de máquina conectado ao sillón que cando ti terminas limpia o zona de no que está sentado, ¿no? Zona de contacto. Unha pregunta así un pouco tal. Tanto en Xinjiang como en Chicho Terremoto, recordo, eran os dous un pouco sesos sexuais, así, en xeral. Son, non? Bueno, supoño, bueno, sesos, son así como fetichistas, non sei como dicirlo. Sí. Son fetichistas. Poden chegar a ser fetichistas. Outra cousa moi extraña de ali, máquinas expendedoras de bragas usadas. Como unha máquina de Coca-Cola, pero con un botecillo, non con unha braga usada. Sale chapolita. Aquí sale un xoguete dentro. Bueno, pois ali... Só non me curiosidade. Di o número de usos, creo que non. No. Se ahora, imos a poner que unha vez só. Claro, non, porque igual te di tantos anos, bueno, tantos meses...
Sí, é curioso. Entonces supoño que a existencia de unha máquina tal... Bueno, non, o sea, pero... Cando existe unha máquina así é que hai certo interés. E hai tanto interés como para crear unha máquina e que... Sí, que teña ventas. hai represión. Ten que haber represión. Se está estudiando chollo, supoño que no fondo Sí. tamén eso. Non sei moi ben. Eso está clarísimo, ¿no? Eso. ¿Tienes alguna foto o algo? ¿Me enseñas alguna cousa? Sí, ¿no? A ver, ven, que si palo. Aí non sei, pues, se me enseñas o sitio así máis que miras ti máis chulo de... Sí, a da dereita, estilo, verdade? Sí, claro. Isto é que subiche de o Fuji. Fixemos a subida do Fuji-san. 3000, eso é a parte xa de arriba, non? Por 3250 Sí, metros. era chegando arriba. É unha experiencia realmente boa. Esta é a vista. Non me digas que non te sentirías sosegado con a vista así. Pues son postres de ali ou como este? Sí, bueno, sí, son uns piscolabis. Nabisco. Son estos baliños, non? Sí. Entón dentro é chocolate de sabor té verde, de matcha. Chocolate verde. Sí, chocolate mezclado con té verde. Ah, pues está ben. Notas o sabor, é un sabor un pouco intenso, Moi forte. Está ben porque é doce, pero non é sí, é super un pouco, doce. É raro, non sei, é raro, sí, é diferente. Está ben. Algo son ricos, As das paredes tamén son túas todas, non? Sí, tu retrato, déxame ver. Es que da porta daqui, pues, está benditísimo. Este está moi ben. Este é simpatiquísimo, ¿verdad? Para ir ao baño queda moi inspirador. Pero bueno, queda moi bien. Estos tamén os tens. Este non se enseña que non está terminado. Ai, sí, sabes. Da conjugación. Se hago un blog en francés me echa. Bótame fora daqui. Bótame fora, non teño nin idea. Eso é a época japonística. De feito, aí a firma está en japonés. Que detalle. Esto de Xapón? Por supuesto. Ali son moi afeitos a gadgets, a sea de muñequiños. Isto non sei se aprecias moi ben o que é unha en escaiola, non? É en volumen. Entonces é a muller lagarto. De feito isto é un sistema eléctrico con LEDs nas puntas que lle instalei e detrás ten un interruptor. Entón encéndense e apáganse os LEDs. É unha das miñas obras que miña nai non me gusta en absoluto, pero a mí gustame moito. Bueno, retratos, máis retratos. Aí son sketches cando estaba de viaxe por Verona, por Venecia. Como unha amiga miña bautizou a época paisaxística, que ten moitas cores, que non é típico meu, meter moitos colores. Bueno, baixamos entón para Sí, vamos ata o centro a ver que podemos encontrar. O primeiro shopping center que se abreu en Londres. Sí. O Bon Marché que se abreu no 1877. E iso é o que queda máis ou menos. Non se destruiu e non foi bombardeado na Segunda Guerra Mundial, o sea que ainda sigue de pé. E todo iso ainda ves ali con unha pista de cerca. Aquí os domingos está ben porque os domingos teñen alimentos orgánicos e que son dos farmers os granxeiros de arredores locales. Bueno, aquí non vi moitas granxas. Pues sabes, non se Parliament Square. O Brixton Pound, bueno, hoy a iniciativa chamase Transition Town e é basicamente para darlle un empujón ás tendas locais. Entón un con Brixton Pounds podes comprar en locais de por aquí, en moitos
O cambio faise en Morlis, que Morlis tamén era outro dos centros comerciais moi famosos nos anos 20, foi construído nos anos 20 e aínda se mantén. Isto de que se chama Electric Avenue? Electric Avenue é porque foi a primeira avenida iluminada con luz eléctrica de Londres. A primeira? Bueno, sí, si queres, claro. Tamén o da población jamaicana chamaselle, bueno, é un momento histórico da historia moderna británica, porque foi a primeira gran oleada de inmigración que chegou a Londres. Chámanselle, si, viñen de Jamaica, chámanselle a Windrush Generation. Esos son os que se para facer plátano frito nas comidas cubanas e tal. É este o plátano. Bueno, pues que o metro aquí xa, non? Sí. Bueno, xa está aquí parada, non? Bueno, pues, Fabiana, pues moitas gracias polo paseo, polas explicacións e todo, e vémonos. Encontrarás, Estela? Sí, agora non me perdo xa. Veña, vémonos. Que teñas un bo día. Veña, graciña. Chao. As casas victorianas están con cheminé. As casas de cheminé te indican os cuartos que vai cada cheminé. Ben, Entradas de... ben, e tes unha cheminé. Ah, detrás do cadro, sí. Ok, ahora ben. Aquí tes outra cheminé. Esta de aquí. Ok, pues ven ahora, ven para arriba. Pero tengo unha por a Un momento, ven arriba. Coño, ok. Aquí tes outra cheminé. So aí tes, mira, outra cheminé. ¿Sabes? Sí, sí. Ok. Una por aquí.